Tras anos vinculado a movementos sociais e colectivos veciñais, o farmacéutico Xurxo Ferrón decidiu dar o salto á política activa. Será o cabeza de lista da nova formación Suma Ribeira, que concorre aos comicios municipais de maio. Este novo partido xurde como alternativa progresista tentando ocupar un espazo que entenden non existía en Ribeirato de agora. Somos un partido que, como o seu propio nome indica, pretendemos sumar, aportar, construir para facer de Ribeira unha cidade máis doada, donde a vida sexa máis doada para todas as persoas que vivimos aquí. A nosa candidatura é fundamentalmente unha candidatura integradora, participativa, asemblearia, democrática e feminista. Está baseada no traballo en equipo. Na nosa opinión, ven sendo moi habitual que o Goberno Municipal de Ribeira veña actuando cunha opacidade, creemos que inadmisible, e que seguramente en algúns criterios de cara a ocultar información á cidadanía, de non facer accesible información á cidadanía, quizáis pensamos que se está incumplindo incluso co espírito da lei, que eso obriga a ser transparentes, a informar a cidadanía, e a lei obriga a eso, non? E a rendir contas á cidadanía dunha maneira que a cidadanía teña esa información necesaria para rendir esas contas. Xunto a Ferrón compoñen esta candidatura que cualifican de integradora e asamblearia tres mulleres nos postos de saída: Celia García, Leonor Estévez e Mari Carmen García. Severino Muñiz, María de los Ángeles Santos e Manuel González completan a parte alta desta lista que pretende acadar representación e contar con algún concelleiro na corporación municipal.